Seguimos en tempo de tertulia hoxe na compañía dos xornalistas Xavier Navaza, Xosé Antonio Perozo e Arturo Maneiro. Na primeira parte do programa Caso Bárcenas e corrupción en xeral. Na segunda parte, un asunto ben distinto. Segue sen haber acordo entre as forzas parlamentarias galegas sobre como regular o acceso de público os plenos na Cámara. A presidenta Pilar Rojo quere evitar incidentes como os ocorridos no pleno da semana pasada. Xa saben, xa falamos aquí tamén na mesa, o plante dos deputados da oposición, ese debate dos orzamentos, agás dos seus voceiros, e esas protestas de novo na tribuna de convidados. Hoxe había unha reunión, trasladáballes Pilar Rojo aos grupos unha proposta verbal, bueno, chegará despois unha escrito, pero basicamente o que parece que propón é que sexan os propios convidados os que asinen un escrito no que asuman non a maneira na que deben comportarse durante o pleno, ou ben sancionar os grupos que leven convidados pois que monten follón así entre aspas. Bueno, pídovos opinión, bueno, con Navaza xa falamos deste asunto hai uns días, que estaba o día da algarada precisamente aquí no Faladoiro, así que primeiro Perozo e Maneiro, que pensan deste asunto? Fixo ben Pilar Rojo, hai que era unha alteración en... Vamos ver, eu entendo que o Parlamento non debe ser un galiñeiro, eso xa de entrada. É dicir, eu penso que o Parlamento, os ciudadanos teñen canles para protestar, poden sair á rúa, poden facer manifestacións e tal. Pero tamén entendo que o Parlamento non debe ser secuestrado, ni siquiera por os parlamentarios ni os grupos que están agora mesmo representándonos a todos no Parlamento. Por lo tanto, este rollo reglamentista tan estricto y bueno, y xa me parece un disparate pretender que cada invitado ao Parlamento asigne unha firma de bo comportamento. Es que me parece tan ridículo que tal, eu asino e logo me cabreo e claro, e la firma non sirve para nada. O aquelo decir, vamos denunciar a quien falla a invitación. A mí me parece que as cosas estaban ben como estaban. Eu apelaría simplemente á responsabilidade dos 4 grupos políticos no senso de que o Parlamento sexa que vaya quien quiera, que observe quien quiera e quien teña que protestar que cree los canles necesarios para protestar de outra maneira que non se está montando un follón dentro do propio Parlamento. Porque o Parlamento está precisamente para parlamentar, para discutir y para convencerse los unos a los otros. Ahora, también, cuidado, si un Parlamento se secuestra de alguna maneira, pues con unha maioría absoluta extraordinaria, ou se secuestra con unha intransigencia, ou se secuestra con este tipo de historias, pues pienso que os ciudadanos tamén teñen dereito, e os propios parlamentarios, a crear, vamos chamarlle, entre aspas, espectáculos para salir nos medios de comunicación. E o consiguen. A ver, seguro que Arturo non está de acordo. Pola cara que puña, digo. Estou de acordo co tema, solo non estou de acordo co tema do secuestro destas cousas. Eu creo que o argumento que diche ti neste momento firmaría perfectamente a presidenta do Parlamento. A mí me parece que non é nada raro e, ademais, é curiosamente excepcional que teñan que decirlle aos grupos parlamentarios, por favor, que os vosos invitados se porten civilizadamente. Me parece que sería o máis normal, o natural, o que non hai que decirlle a ninguén. Se alguén vai ao Parlamento, pois vai ali para portarse civilizadamente en unha tribuna de invitados. E teñen toda a rúa. Por certo, que na rúa crean bastantes problemas porque xa podían deixar de poñer vallas e deixar os coches que pasaran cando hai manifestacións ali diante. Entón, polo tanto, o lóxico é que a xente que vai de invitado a unha tribuna dun Parlamento vexa como se desarrollan as sesións, vexan como os parlamentarios defenden con ardor o que eles querían defender na tribuna, porque o que é unha suplantación, ti falas de secuestro do Parlamento, falas de suplantación das funcións do parlamentario. Cando un grita na tribuna e exerce presión e violencia, pois entonces está suplantando a función propia dos parlamentarios que están aí. Se son de ague, son eles os que teñen que protestar polo que dicen os seus invitados. Non é lóxico que un grupo parlamentario meta os invitados na tribuna para que fagan o seu traballo, porque entón teñan que pagar eles as dietas e o transporte. Non me parece que é tan normal todo que é absurdo que a un tío teñen que dicir, oiga, diga aos seus invitados que se porten ben, que é o mínimo dunha sociedade civilizada. Xavier, logo basicamente de acordo, non, con Perozo, pero é que non ten sentido, non? Ni facerlle firmar papeliños de bo comportamento, nin gaitas, é dicir, faltoulle tacto, estou repetindo o que dicía outro día, faltoulle tacto a Pilar Rojo, non? Un poquillo de tacto e mesmo cariño hacia as persoas que estaban ali arriba, que non pasaba nada con que berrasen 2 minutos.
desde que Pero no, pero desde sí que pasa, porque desde que hay un reglamento, y el reglamento es que los invitados no poden ni aplaudir ni nada. A mecánica que regulamentaria, pasa, claro. sí que Pero pasa. desde que funciona o Parlamento de Galicia, desde comezos do ano 82, xa levamos 30 anos de Parlamento, pasaron cousas deste tipo en 12, 14, 16, 20 ocasións ou millor. Incluso en algún momento tamén houve unha forcexeo ca policía dentro, tal, houve instantes, e non pasa, é dicir, non se iban a repetir sistemáticamente, é dicir, a xente tampouco é así. Se repiten sistemáticamente, se están repetindo, sí. Vamos ver. Eu estuve unha vez invitado e tiven que sufrir unhas persoas ali cunha violencia extraordinaria. Bien, pero vamos ver. Eso non pode facerse na tribuna. Eu creo que non. Pois eu o viví. De vez en cando coincide, tal, fin, tal, pero non pasa. Eu creo que estamos todos de acordo que a tribuna do Parlamento non é un lugar para algarabías, nin para violencias. Eu estou totalmente de acordo. Eu creo que hai outros canles para os cuales facer escoitar a voz dos ciudadanos e tal. E os parlamentarios que están no Parlamento son a voz dos ciudadanos porque para eso os eleximos. Eu cando decía secuestro, Arturo, quería decir que a veces, primero, tenemos un parlamentarismo que es absolutamente tan reglamentista que más que un parlamento suelen ser sucesións de monólogos. Es decir, por lo tanto, a mí me parece que esa ineficacia a la hora de la discusión, a la hora de convencer, eso non existe. O sea que por lo tanto, o Parlamento converte... Sí, está moi burocratizado. Sí, hai unha burocracia excesiva. Pero me dejas decir unha cosa. Os periodistas temos moita culpa, porque tan pronto discuten dous, dicimos gran liorta no Parlamento. Dice, gran non sei que. Oye, pero se o único que fixeron foi discutir. Discutir que é o que teñen que facer. Entón, se nós facemos deso, que ten que ser Versalles, entón, claro, efectivamente, alguén ten que facer. Mira, eu teño asistido... A verdade é que os que fixemos crónica parlamentaria é difícil facer crónica parlamentaria, es que porque non hai chicha, non hai chicha ni limonada. Pero pasan os plenos municipais, está todo tan reglamentado, tan encorsetado, que tal. Entón, esta situación de que eu, que son forza minoritaria, decido traer a unos señores, los pongo en la tribuna y que monten la película para que el encorsetamiento se rompa, a mí me parece que es antiparlamentarismo. Me parece que es absolutamente improcedente y me parece que además no conduce a nada. Sen chegar a aquela historia que se decía si ao principio da vida parlamentaria aquí en Galicia e tal, cando chamaban o Parlamento de cartón, ¿no? Sí, o Parlamento. A Cámara de gas, decía Bautista. Es decir, aqueles 3 deputados que se negaron a entrar, que se negaron a acatar a Constitución. Sí, eran propias do momento, non? Recordo o Parlamento en Fonseca que tiña unha tribuna mínima que ocupábamos os periodistas, e non había sitio para máis, non había para máis, ali se discutía, se pero vamos a ver, a mí isto que dicías ti me parece que é lógico, a xente ten que discutir aquilo, non é Versalles, non é dicir que bonito, usted como, que as cousas teñen que dicirse. Pero vamos, a mí me parece que o Parlamento inglés non é así, o Parlamento inglés é moi violento. No, eu teño ido ao Parlamento inglés en bastantes ocasións porque me apetecía ver, e ali discuten, levántanse, se sientan, verbalmente durísimos, son durísimos, e non pasa nada, es que non pasa nada. Aquí somos incapaces de facer eso. Ao mellor se non fora tan señorita que se le acabou usted el tiempo, fulanito, a usted non le toca. Citranito, se as cosas foran de outro xeito, teríamos máis cultura democrática. Mentre tes o uso da palabra, podelo ter indefinidamente. Por eso, algún hai que poñerlle tamén un límite de tempo, é boa idea. Por exemplo, nós teríamos... O que pasa que se mantés, o que sucede é que se mantés o uso da palabra e non o mantés ben, con garantía dialéctica, con enerxía dialéctica, estás perdido. Pero es que a próxima non falas. Es que en estes parlamentos actuales un castelar non tiña nada que facer. O sea, es decir, porque es que ademais, desgraciadamente, o que vemos tamén nos nosos parlamentos es que escoitamos discursos que se los podían entregar escritos e se Susana, de todas maneiras, toda esta historia, fíxate, toda esta historia, a mí pareceme que é aquilo como as discusións, as liortas sobre o sexo dos anxos, non? En Bizancio, non? Estaba indos abaixo o imperio e os outros discutindo se os anxos tiñan sexo ou non. É dicir, a mí pareceme que discutir ahora sobre isto, estando como está. Oye, pero empezamos con liortas sobre as dependencias, sobre o uso das dependencias na Cámara, que houve tamén polémica con composición da mesa, agora polémica con este asunto dos convidados. Bueno, non, porque tamén hai un grupo parlamentario que dixo que iba a facer todo o posible por
por ter a rúa ali, por ter... Sí, por facer que aquilo non funcionara como sempre, ¿no? O sea, Beiras entrou ali coa intención de plantar unha revolución, Bueno, pero... e de meter o pobo ali, o sea, él si pudese metería ali as súas manifestacións. Meter o pobo ali, pero vamos a ver, é que acaso aqueles señores que nos están representando ali non son o pobo? Sí, pero... E son los representantes legítimos do pobo. Nos gusten ou non nos gusten, con as maiorías que teñen e con as minorías que teñen. Son os representantes do pobo. Por lo tanto, estes señores que actúan deste xeito, evidentemente, o mellor sería deixarlo tal como está, o Parlamento, como se viu facendo hasta agora, e cando haxa un incidente, se para o Parlamento, se vota a xente fora e seguimos traballando. Oiches, outro día que estaban do Naval, a xente de Navantia, non? De feito, a presencia da xente de Navantia ali era a identificación dun fracaso da nosa élite política dirixente, en especial os que representan a Ferrolterra ou o sector naval en todo o país. O feito de que tiveron que estar ali para protestar, para fazer acto de presencia ante os diputados, era a mostra dun fracaso por parte do exercicio da política neste país. Bien, pero vamos a ver, non se pode facer esa presencia. A ver, Iván, se sientan ali os 30 señores que van convidados, se planten con su cartel e din, estamos en contra de non sei canto. Pero eso non implica que haxa non pasa nada. A mí pareceume ben. Darlles a palabra na tribuna, tampouco sería na tribuna de oradores. Bueno, tampouco sería unha iniciativa que estos señores van aquí a explicar. Sí, eso sería unha cuestión que además creo que está contemplado no regulamento de que podan entrar na tribuna. Poden facer. Eso son iniciativas moitísimo. Pero iniciativas populares, bueno, pues iniciativas populares, demos unha iniciativa popular e que el representante de Navantia venga, suelte su despiche, conte lo que teña que contar, lle responda ao presidente ou lle responda ao conselleiro de turno e ese señor se le aplaude ou non se le aplaude e se marcha. Hasta tivo representante de Televisión de Galicia ali presentando unha lei para cambiar o ente de Televisión de Galicia e o presentou no Parlamento, na tribuna donde salen os diputados. Claro, pues non pasaría nada. Pois veremos en que queda este asunto e xa comentaremos aquí na mesa. Hoxe deixovos marchar. Moitísimas grazas por, como sempre, aceptar a miña invitación. O sea, que non nos vas a invitar nin a merendar, nin a cear, nin a comer, deixanos marchar. Poñemos cita para outro día, se che parece. Facemos a cuchipanda outro día. Bueno, grazas a Xavier, a Perozo, a Arturo, grazas a todos por acompañarnos, grazas a todos por seguir un día máis o Faladoiro, que volve mañá á mesma hora para seguir analizando, como sempre, a actualidade.